Estamos na procura de Fran, que é o organizador desta 20ª edición. Imos, Tormenta, que pasou? A ver, Fran, que te vexo, ven conmigo que esta non quere moverse. Ven conmigo, Tormenta, ven. Que tal? Como está, Fran? Este Pablo, que xa estivo connosco en Horsburg, e aínda temos que ter un terceiro axudante, non? Sí, está por aquí. Roberto, aquí estou. Como está? Ben. Mire, eu non sei si trouxen un cabalo. Ai, mira, vanse facer amigos. É femia esta? Isto é macho, deixaos conocer. Bueno, pois que se coñezan. Digo que, onde estades, que non os vexo? Digo que non sei si trouxen un cabalo adecuado, porque dixéronme que isto de, como é, cabalo novo. No, xinete novo, cabalo vello, non? Este ten 4 anos, é un pouquiño novo aínda, non? Pode ser nervioso. É unha mezcla un pouco explosiva, pero bueno, un cabalo moi tranquilo. Sí. Bueno, pois teremos un programa explosivo hoxe. Fran, que o que imos facer? Pois vamos a facer unha ruta que se leva facendo 20 anos, e que ten unha tradición xa moi importante, moi coñecida a nivel incluso nacional, autonómico desde logo que sí, porque temos xinetes de todas as partes da comunidade autónoma. Pero cantos kilómetros serán? Eu miro por encima das cris, Vamos a facer 25 kilómetros. Pablo, que cantos anos levas montando? Desde moi pequeniño, desde os 7, 6 anos, así. Bueno, e ti pensas que eu, un home que non ten nin idea de cabalos, que poderá facer esa ruta de 25 kilómetros? Sí, eu penso que sí. A ver, Fran, vos xa montades, eu estou aquí esperando, pero... Estamos preparados. Claro, pero eu non, é que eu non sei montar, non sei fazer nada. Quieto, non vayas agora. O casco é fundamental. Pero alguén que veña a pé que lle axuda aquí. Aquí, Tormenta. Está o cámara axudando. Para, en vez de facer a pasar as riendas para arriba, se non a destar marcha o cabalo sin tía. Bueno, ti como te chamas? Eu son Quique Teguer. Quique, que tal, encantado. Vamos. Vaime axudar Quique. Estamos un pouco nerviosos, non sei que pasa, pero está así todo o mundo. Porque vamos chegar de noite alá. Bueno, pues a ver, imos ver si consigo. 1, 2, 3. Ai, ai, ai. Moi ben. Quique, aproveitaste para meter mano. Home, hai que aproveitarse, macho, que lá non hai mulleres. Que E agora que o que toca, Fran? Pois agora toca partir. Bueno, hai algún grito de guerra para todos vos ou non? O momento é arrancar. Pois, que vos parece si para esta xornada un pouco particular, hoxe o grito de guerra é todos xuntos decir criaturas? Venga. Parece vos a de 3, A de 3. Ti como te chamas? Carlos. Carlos parece que xa é como organizador aquí do asunto. Moi ben, pois cantas ti o 3 e nos decimos todos criaturas, vale? 1, 2, 3, criaturas! Ala, veña, a beber, Tormenta. Imos. Bueno, cantos kilómetros levamos, Fran? A mitad do percorrido. O sea, 15 kilómetros. Xa pasamos por unhas paisaxes increíbles. E a mí o que me gustaría saber é se isto para os cabalos non é moito traxecto. Non é moito. Non, porque además fixámoslo un ritmo pues, moi razonable, vimos despaciño, contemplando o paisaxe, eles veñen ben. Tormenta, que pasou? Que queres, levarme para o río? Bueno. Home, gracias, O que sí que pudimos comprobar é que tedes moitísimo aprecio polos animais, que estades preocupados durante todo o viaxe por eles. Desde logo, sí, que o que nos une é o cabalo. Entonces, pues é o que máis prima, temos que cuidalo, botamos todo o ano cuidando para estes días así que podemos disfrutar de él. E desde logo, pues é o primordial, a súa saúde, o seu cuidado. O que sí é certo é que o estamos pasando dunha forma increíble. Estou pasando moi ben. Despois non sei como pasaré a noite, pero de momento estamos disfrutando. Tormenta, ti estás preparado tamén? Sí? Vai así como, sí, bueno, si non hai máis remedio. Non hai máis remedio. Venga, imos un poquinho máis arriba para montar, veña. Boa noite a todos, Chegamos, chegamos ben. A ver, onde está a cámara, ven, imos un poquinho para lá, ven. A ver, quieto aquí, quieto. Onde está Fran, que non o vexo? Fran, estás aquí? A tua izquierda. Temos que facer aquí o análise, o examen do que fixemos. Pero que foi o que fixen mal?
Nada en absoluto. No, non intentes quedar ben comigo, algo estará mal. Nadie diría que eres un novato neste tema. Para min foi unha experiencia increíble, digo vos diante de todos. Non, de verdade, non sei quen está dicindo aí. A ver, quen é? Quen o que di mentiroso? Esto, un momento que agora toca, queridos compañeiros, a baixada. A ver. Ai, quieto, aquí entre nós. Mañán eu non volvo a ruta, vamos, nin de broma. A ver, onde está Mangueira? Imos, Tormenta, imos. Mira a ver se está aí. A mí me gustaría saber como ves a Tormenta agora despois da viaxe que fixemos. Estaba un pouco canso, pero bueno, está ben, en boas condicións. E vos non descansades nada, porque agora que hai? Agora hai festa, baile, como a degustar o cocido, e baile e festa. Bueno, xa está mollado, xa está un pouco refrescado. Imos entón a darlle a palla e a erva, que xa é hora. E a dar de cena. Veña, queres levarlo ti? Veña.Entiño. Ai! Dale, hostia. Temos que rematar, estamos entre a festa, é imposible. Eu quería saber quen foi o que dixo: o rapaz da tele, foi este. O rapaz da tele chegou. Eu non aturaba por ele, non apostaba. Quen foi o que dixo iso? Non sei. Había, un momento, había alguén que apostara por min? Todo. Sí, ahora, señores, que foi unha honra estar con todos vos. E agora que temos que rematar cunha festa, non? Non vos quería cantar. Un momento. Quería pedir un aplauso para él, porque creo que para ser a primeira vez que monta a cabalo chegar aquí. Voltamos a vindeira semana. Ana, cante vostede. Papá, estás aí? Estamos. Silencio que estamos grabando. No empieza haciendo animaladas y al final acaba veterinario. E se queres contarnos a tua historia, chama ao 902 431 924 ou envía un mail a criaturas@crtvg.es.